contra, en definitiva, os ricos e os poderosos. Pero o certo que eu non podo decir eso porque non o creo, non é así. Isto non é unha guerra, isto son en definitiva os restos da batalla, non? Son as cinzas que quedan cando a batalla remata, porque a batalla culminou e rematou co ascenso ao poder das élites e das oligarquías financieras. Esa é a realidade. E iso é o que temos que ter moi claro para poder empezar a traballar, non? E para saber cal é o noso desafío. A verdadeira guerra librouse hai décadas. E nesas décadas as clases traballadoras, as clases populares foron entregadas, foron vendidas pola dereita e foron traicionadas pola socialdemocracia. Esa é a realidade. Se eso non fora así non estaríamos onde estamos. E nos podemos engañar con moitos argumentos. Podemos asumir que o proceso de construción da Unión Europea foi un fracaso porque erraron os cálculos. Os cálculos non erraron. Os cálculos foron certeiros. Porque eles teñen precisamente e teñen chegado a donde querían chegar. Polo tanto, se foron entregando durante as últimas décadas, palmo a palmo, cada un dos metros cos que se pretendían construir ese proxecto de Europa social. Por eso estamos donde estamos. Non hai outra medida. Se entregou a Europa coa asinatura do Tratado de Maastricht e co Tratado de Lisboa, cos artigos 103 e 124 que establecen que o Banco Central Europeo non pode transferir liquidez aos Estados, que son os Estados os que teñen que acudir á banca privada para poder construir os hospitais, para poder construir as escolas, para poder pagar os traballadores públicos. E son os bancos privados os que se financian o 0,5 ou o 1% para logo prestarlos aos Estados o 7%. Ese é o negocio redondo, esa é a estafa. Cando decimos que isto é unha crise, non unha estafa. Eso é exactamente o que define esa estafa. Polo tanto, nos entregaron, nos venderon como mercancía. Para eles, a clase traballadora non é outra cousa que mercancía. Entregaron o noso país. O Partido Socialista Obreiro Español e o Partido Popular, cando venderon 100 empresas públicas, as principais empresas públicas de sectores estratégicos na telecomunicación, empresas no sector enerxético, empresas mesmo do sector financiero, cando as entregaron e as regalaron ao sector privado, abandonando por completo o control dos nosos sectores productivos e dos nosos sectores estratégicos. Nos venderon as grandes consorcios transnacionais que son agora que teñen o poder e o control sobre esos sectores estratégicos os que poden realmente decir o que hai que facer e que política económica hai que facer. E entregaron Galicia coas sucesivas reconversións navais que se levaron por diante, non na crise, non, como dicen agora que hai unha crise moi importante e polo tanto hai que facer medidas de axuste, non, antes da crise, entre o ano 86 xusto cando entramos na Unión Europea e o ano 2000 se levaron por diante a reconversións navais 43.000 empregos en Ferrol, en Vigo. Vos imaginades o que son 43.000 familias en Galicia que perden o seu emprego. Non poden decir que era crise en aquel momento. Era a súa política. O desmantelamento do sector naval en Galicia formaba parte da súa estrategia. Venderon Galicia tamén coas subvencións europeas. Tamén cando entraban esos cartos e decían é que Europa manda moitísimos recursos. Subvencións europeas para qué? Para desmantelar o noso sector agrario e para desmantelar tamén o noso sector pesqueiro. Aquí hubo subvencións para plantar eucaliptos, abandonando terras de cultivo e perdendo as nosas especies autóctonas e tradicionais. Galicia conta na actualidade con 400.000 hectáreas dedicadas ao eucalipto. A metade de todas as hectáreas dedicadas ao eucalipto de todo o Estado. Eso sí, son unha fonte de ganancia e de ingresos moi importantes para as multinacionais da celulosa que evidentemente enchen os seus peitos. Pero para o agro galego non é ninguna ventaxa. Tamén aí nos venderon coas propias subvencións. Só no ano 2013, fixadevos, as dimensións da operación de desmantelamento, se entregaron fondos europeos en axudas a Galicia por valor de 17 millóns de euros para desguazar máis de 100 barcos pesqueiros.
100 barcos pesqueiros que se desmantelan, que se van ao desguace e os mariñeiros á rúa, cunha pérdida irreparable dun sector productivo fundamental e evidentemente estratégico para Galicia. Por lo tanto, se nos